A concelleira de Servizos Sociais, Ana Barreiro, informou esta mañá da apertura do prazo de presentación de solicitudes para poder optar ás axudas para libros, material escolar e comedor. O Concello destina este ano este fin uns 40.000 euros, unha cantidade semellante á de anos anteriores. Unhas axudas que están dirixidas a nenos e nenas do Concello de Ribera que se atopen matriculados nos colexios, tanto públicos como concertados, de infantil, de primaria e de secundaria. E como digo, pois se abre o plazo dende hoxe ata o día 21, ambos incluídos. Estas axudas son axudas dirixidas á adquisición de material exclusivamente dentro do comercio local. Temos toda a información colgada na web, como digo, e o precio, a subvención elévase ata 40.000 euros. 2.000 euros son para comprar material escolar e libros, e o resto para comedores. A edil informou ademais que como novidade este ano, co ánimo de facilitar a tramitación, habilitaránse varias opcións á hora de presentar a documentación requirida. Ademais da web www.ribeira.gal e do Rexistro Xeral, tamén poderá realizarse en servizos sociais. Vamos a dar a opción de facelo como sempre na Oficina de Atención ao Cidadán. Ademais deso, abrimos na sede electrónica un apartado a través do cal tamén poden presentar toda a documentación e rexistrala eles mesmos, e tamén habilitamos nas dependencias de servizos sociales, que dende onde depende esta subvención, un rexistro, onde tamén poden ir a presentar ali toda a documentación, que antes só o facían aquí na Casa do Concello, poden ir tamén ali a presentala e tramítase, como xa dicen ali, a axuda. O prazo para a presentación das solicitudes prolongarase ata o vindeiro 21 de setembro.